Seguimos neste Vigo Debate, está moi en relación ao que vamos a tratar agora, ao que estamos falando antes, porque son os orzamentos da Xunta, que estas cuestións que estamos tratando aparecen reflexadas nas partidas para Vigo, que son aproximadamente 690 millóns de euros, a maior parte para dúas cuestións, o canon do Cunqueiro e tamén o tema da vivenda e a promoción pública e o desenvolvemento de solo na cidade. Logo hai obras como o Instituto Domingo Villar en Navia, o Teatro Cine Fraga, Senda Peatonal Vigo Ramallosa, serían as partidas máis importantes. Teruca, como definiría estes orzamentos? Bueno, a ver, eu felicítome destes orzamentos, xa o dixen noutra ocasión por tres motivos. O primeiro, é a primeira administración en presentar orzamentos no Parlamento para debate. Os de Madrid nin están nin se esperan. Finalizaron o prazo, non hai acordo cos partidos políticos que apoian o goberno socialista e non vamos a ter seguramente orzamentos. A Diputación foi a segunda administración que presentou orzamentos, antonte deu conta o presidente da Diputación no Parlamento de Galicia destes orzamentos, do cual tamén me felicito porque creo non ter que recordar que na era de Carmela Silva non daba contas. O sea, ese goberno non era transparente, ela entendía que non tiña, era a única presidenta da Diputación que non rendía contas no Parlamento de Galicia dos seus orzamentos. Felicítome tamén porque, a partida é unha partida moi importante, casi 700 millóns, un incremento de máis de 150 millóns con respecto ao ano anterior. Creo que son uns orzamentos con un incremento sostible, sobre todo na área social. Cando falo de área social falo de sanidade, falo de educación e falo de política social. Ademais destas tres áreas que son tradicionalmente as áreas sociais, eu incluiría a partida de vivenda, porque dado que nunca se incluiu a partida de vivenda no gasto social, neste momento que a primeira necesidade dos cidadáns, que así o manifestan en todas as enquisas que se fan, penso que é un investimento social tamén. A cidade de Vigo ten un investimento brutal en vivendas. Xa sei que a oposición vaime decir que en todos estes anos non se fixeron investimentos en vivenda, pero bueno, estamos a recuperar a un ritmo bastante acelerado. Neste momento hai 10 edificios en construción en Navia. Estos 74 millóns que veñen nos orzamentos deste ano vanse a dedicar a estas construcións, vanse a dedicar a adquisición de solo e ao desenrolo de solo e vivendas protegidas. Tamén vai unha partida para continuar coa actividade de Consorcio Cascobello, que está facendo unha tarefa extraordinaria na rehabilitación do noso Cascobello. Gustaríame destacar tamén casi 11 millóns que se adican ao Instituto de Navia, o Domingo Villar, un instituto que tamén foi bloqueado polo Concello sistemáticamente, retrasando esa licencia de construción, pero, finalmente, sabemos ben, Serafín, que camiña por ali a diario, sabe ben que se está desbrozando e a parcela xa se ve valera para iniciar a construción. Gustaríame destacar tamén a inversión moi importante de 10 millóns e medio para o Teatro Cine Fraga. O sea, isto era un clamor da cidade, o estamos vendo coas visitas que se están a facer, que xa non hai cita hasta o ano 2026. Está todo copado. O sea, hai curiosidade e hai moita satisfacción da cidadanía desta inversión que non lle pareceu ben ao alcalde de Vigo tampouco. Hai en educación, hai 6 millóns para reformas do Vicente Risco, do Centro de Formación Profesional Paz Andrade, do Carballal, hai 7 millóns para as escolas infantís, hai 21 millóns para emprego, 6 para emprendedores, outras moitas partidas, pero sabes o que me estás dicindo que pare, que pare. Non tocamos o resto de temas. Pero eu felicítome novamente de que me teñas que decir para, porque os investimentos son tan grandes que non me chego tempo. Claro, o alcalde dixo que era unha estafa isto, Xulio. E tanto.
O sea, ti corroboras con esta. Por suposto. O orzamento da Xunta de Galicia crece este ano un 2% menos que a inflación. A financiación autonómica dende o Goberno Central vai ser de un 6,7% o aumento. Os presupostos da Xunta de Galicia crecen menos que a inflación, para empezar. As partidas crece en vivenda un 1%. Eu teño que decir aquí no tema da vivenda que non hai ninguna soa partida específica nos orzamentos para Vigo, como si hai para outras cidades. Están en partidas xenéricas que non están territorializadas e que xa veremos o que vemos de eso, porque eu a min o que me gustaría é ver ao final de 2026 que obras foron adiante financiadas pola Xunta en Vigo, si temos vivendas novas, que dubido moito que as vayamos a ter a finales do 2026, etc. Pero é que a repetición dos orzamentos son o de sempre para Vigo, é repetir os mismos temas que teñen plantexado en outros orzamentos. Un medio de comunicación galego non sospeitoso de criticar excesivamente a Xunta, sino en todo o contrario, pois valoraba estes presupostos con ese titular, repite para Vigo de sempre, e cando fala da distribución por comarcas, fala me parece que é ilustrativo, porque ademais se corresponde con que a menor inversión da Xunta na provincia de Pontevedra por habitante é na provincia de Pontevedra. Lugo, Ourense e Coruña están por riba de inversión para Pontevedra, o cal evidentemente é pola influencia do abandono de Vigo. Pero é que ese periódico resaltaba por comarcas as maiores inversións e falaba de 10,9% a maior inversión en Vigo de o Instituto de Navia, que non van a poder gastalos nun ano, porque todos sabemos o que son as obras. Pero ben, na Coruña 43,7 millóns para o novo hospital. En Santiago, para o centro de computación, 63 millóns. Fixadevos as cantidades para o centro de computación. En Lugo, para vivenda específica, 29 millóns. En Pontevedra, 32 para o novo hospital e 28 para vivenda con partida específica. En Ferrol, 28 para vivenda en partida específica. Así é o que resalta un medio tan pouco sospeitoso os orzamentos con respecto a Vigo. E extrañame enormemente que o bloque que é o que pon o donou a Xunta a todo o que fai a Xunta do Partido Popular, que aquí, por ser oposición, síntase na obriga de non entender que dende aquí sexamos críticos coa Xunta de Galicia. Como non oímos a ser rotundamente críticos? E o que teñen que dar é explicacións. E cando se falan de inversións e non se fan con xustificación, pois se pode entender, pero cando non teñen xustificación, como apuntei nos temas anteriores, me parece que non vale a posición de equilibrio e de neutralidade. Para alusións, veña, Serafín. Non, é dicir, que non somos críticos ca Xunta de Galicia, como non, é dicir, iso faltaría, non? E, por suposto, que somos críticos aquí, pero que temos que ser críticos, é dicir, eu creo que é o deber de toda oposición ser crítico en aquelas cuestións nas que non se está de acordo, é dicir, eso é a ABC da política, pero non poñerse do lado da Xunta. E non imos a cambiar aquí. Eu, por contestarlle un pouco, porque os orzamentos que nos presenta a Xunta do Partido Popular, decir, primeiro, como ti abriches, dando aquela explicación co tema do goberno, eu, vou a botarlle aquí unha man, decir que, claro, é moi fácil pactar unos orzamentos cando se ten maioría para pactarlo, e non asumir absolutamente ningunha proposta das que pon en riba da mesa a oposición. Non é dicir que estamos no mesmo que nos criticamos aquí, o criticamos tamén nas políticas que fai o Partido Popular. E se entramos no tema en cuestión da cidade de Vigo, eu teño que decir que eu sí que tamén estou de acordo, claro, é que aquí nos topamos
prácticamente non hai grandes diferencias. Aquí nos topamos co mesmo orzamento casi, con cambio de números, lóxicamente, porque algúns nos executaron, pero os mesmos orzamentos que no ano 2025. Pero logo, no proxecto de orzamentos tamén é certo que Vigo sigue perdendo, como sempre, dende que goberna o Partido Popular, porque non se lle presta atención debida. E eu, sin entrar no debate do que son as contas, os pormenores, sí que me gustaría aquí poñer o que nos votamos en falta, non? E nos votamos en falta investimentos para afrontar a crise industrial e productiva. Hai que darse conta que aquí xa desapareceu co tema do emprego industrial un 25% nos últimos 16 anos e é unha competencia da Xunta. Non se ve ningunha cantidad ni absolutamente nada por parte da Xunta cando é unha competencia directa. E Vigo é unha cidade industrial, nos guste ou non, a queramos facer agora turística o que queiramos facer, pero é unha cidade tremendamente industrial. Falta totalmente un plan de reactivación industrial e, por suposto, unha negativa continua que a oposición, en este caso o BNG, presenta no Parlamento, que é a negativa a poñer en marcha un centro de reparacións navais, que eso suporía, bueno, polo menos darnos un traballo no naval durante moitísimos anos, e antes de que nos quiten esa competencia, outros que están por aí a competir, e en este caso o que se está facendo en Matosiños ou en Viana do Castelo, non? Que seguramente eles van moito máis adiantados que nós, porque aquí as administracións non moven ficha. A nefasta política sanitaria non pode seguir vendendo que a inversión e todo o que está pasando co Álvaro Cunqueiro ou co tema de Povisa, que non somos capaces de rescatar para que sexa público, sabendo a situación que ten en este momento, que hasta os propios médicos están empezando a marchar de aí, cando temos unha necesidade absoluta en este momento de ter centros sanitarios na nosa cidade. O tema dos centros educativos, sigue sin haber recursos para a reparación de centros educativos, e iso é algo que non decimos nós, senón que as propias FUAMPAs o están dicindo continuamente. Remata cando poida, será. Non, é que é igual no tema das infraestructuras, non hai resposta ao tema de emerxencia habitacional, que a situación da vivenda, é verdad que se van a facer 2.300 vivendas en Navia, pero eso non é a solución, como se facemos 40.000. Aquí o que hai que poñer é vivendas para aquelas necesidades sociais, que eso é o importante. E en este proxecto tampouco se di moito ao respecto. É dicir, o podemos deixar para outra vez, pero eu creo que é algo moi importante. E logo, non se remato no centro, máis centros de día para maiores, que eu creo que en este momento na cidade tamén estamos necesitados deses centros, e, por suposto, escolas infantis, que son cuestións moi puntuais, pero que son necesarias. E no tema de infraestructuras, ti xa o sabes, o temos dito moitas veces, o túnel de Xulián Estévez e, por suposto, o tema da ampliación de Beiramar, que non aparece por ningún lado no tema dos orzamentos da Xunta. A ver, Orío, como ves toda esta disputa round 2? Pues como la he estado viendo antes. Yo creo que hay, desde el punto de vista, digamos, psicológico, existen dos situaciones que el ciudadano de a pie aprecia o encuentra, y es, por un lado, la intención permanente del alcalde de Vigo de hacerse fuerte en su ciudad y no permitir que nadie le usurpe la capacidad de inaugurar, de dominar su ámbito, lo cual es legítimo desde el punto de vista político. Y por otro lado, la situación que plantea el presidente Rueda, que le da la impresión, o eso es lo que captamos la gente de a pie, de que cuando cruza el puente de Rande se encuentra medio desnudo, es decir, que pierde capacidad, se arruga. Le cuesta cruzar el puente de Rande porque él sabe cuáles son los territorios en los que más cómodo y más confortable se encuentra. Es decir, Vigo es una ciudad que al presidente de la Xunta personalmente yo creo que le produce una cierta desazón. Y en el lado contrario, el alcalde de Vigo es un ciudadano que no puede sacar la pierna
de su municipio, porque ahí ya no manda, pero que se hace fuerte y se protege en el ámbito que mejor domina, que es el suyo. Eso lo que hace o lo que contribuye es a plantear un escenario, vuelvo a repetir, irresoluble, y está depositado, digamos, en dos personalidades muy contrapuestas, muy distintas, que piensan diferente, que defienden diferentes intereses y que no se entienden. Todo eso el ciudadano lo ve, lo encuentra, lo percibe, lo detecta. Pero me da la impresión de que el ciudadano tiene pocos cauces para expresar ese tipo de sentimientos. Es decir, en el caso de Vigo, pues yo no recuerdo así grandes plataformas de expresión que no sean los periódicos o nuestros medios de comunicación, que para que el ciudadano exprese esos sentimientos que estoy completamente convencido que existen. Teruca, apunte rápido porque temos que tocar outro tema. Bueno, un apunte rápido. Teño que respostar a Xulio, os presupostos non se fan por habitante, porque entón sería tan sinxelo como dividir o orzamento da Xunta entre habitantes e asignar a cada sitio multiplicado polos habitantes. Os orzamentos fanse por necesidade e hai que manter unha solidaridade con territorios que teñan máis necesidade que outros. Por eso se presentan estes orzamentos para debate parlamentario, Serafín. O sea, isto non está pechado, dices, é que non se escoita a oposición. A oposición vai se escoitar a partir de agora. Se vai escoitar a partir de agora. Claro, o sea, nos estás dando aquí unha alegría. Preséntanse os orzamentos no Parlamento para debate. Iníciase o debate agora, que non están aprobados. Aprobaránse a finais de decembro para empezar a executalos en xaneiro. Que se repiten partidas? Evidentemente, nos orzamentos as partidas que son plurianuais teñense que repetir. Vamos a ver partidas en vivenda todos os anos hasta final de mandato, afortunadamente. Claro que sí, son os que se repiten. E despois, claro, hai outros que se repiten porque non están executados, porque están bloqueados. O sea, hai unha partida da que teño que falar que é a das pistas de atletismo de Balaídos. Esa partida é a única partida que mingua nos orzamentos, no plan de orzamentos deste ano. Por qué? Porque levamos cantos anos? 12 anos con unha partida que o alcalde de Vigo non executa porque non quere que a Xunta participe nesa obra. Entón, claro, se xa sabemos que non hai ningunha vontade de levar a cabo esta inversión, evidentemente, redúcese simbólicamente. Despois, coa partida del Duallen, claro, tamén vai unha simbólica. Por qué? Porque decía Xulio, é que hai, como era, proxecto básico. O proxecto básico como non o vai haber, pero que o proxecto polo que se pode construir é precisamente o de execución. Ese está sin realizar. Non sabemos o custe que vai alcanzar este túnel, por eso vai unha partida simbólica que evidentemente vaise a incrementar. E estes orzamentos poderían ser maiores se se tiveran executadas partidas bloqueadas polo Concello como centro de asociacionismo. 20 millóns aí que non se tira deles. Por qué? Polo de sempre. Vale, es que estamos na recta final e quero tratar o último tema que tíamos plantexado. Sí, eu serei moi breve, tranquilizar a Serafín. Estamos os dous moi tranquilos porque sabemos que a Xunta de Galicia, o Partido Popular, nos vai aceptar moitas das emendas que fixemos ao orzamento, a ver se somos felices e podemos contar aquí neste debate que nos aceptaron ninguna soa. Bueno, imos esperar a ver se nos aceptan unha soa. A mí se me aceptan dúas ou tres, serei enormemente feliz. Deste incremento dos orzamentos na Cidade de Vigo, 700 millóns de euros. A ver se conseguimos executarlos. Ten moi fácil, Rueda, superar a dúa de Sazón cando cruza a Ponte de Rande. O ten moi fácil. Cambiar totalmente de actitude, de orzamentos e de apoio a Vigo. El cambio tamén tiene que ser en la outra lado da trinchera. O tema do alcalde, que o alcalde quere inaugurar e que o alcalde quera tal, é algo típico de absolutamente todos os alcaldes. Repito. A hora de valorar o cidadán medio desta cidade, e ti
apareces un pouco aquí como cidadán medio en moitas ocasións no debate, o amosa perfectamente claro nas eleccións. Nas eleccións, o cidadán medio, a maioría, casi o 70% dos cidadáns, sabe de que lado está. Sabe de que lado está. E, curiosamente, ti non estás nese lado, porque estás sempre criticando o Concello de Vigo. Bueno, vea, deixamos este tema porque... Bueno, esperad. Lo más fácil es bailar el agua al que manda. Hombre, los medios de comunicación estamos como conciencias ejerciendo como conciencias, de modo que... Pero non son neutrais. Bueno, espera. Decías que a Rueda lle incomoda cruzar a Ponte de Rande Sí, sí. para vir a Vigo. Se Máis lle incomoda ao alcalde cruzar a Ponte de Rande para solicitar axudas, para pedir, Sí, ya para no. dialogar. Eso ya no Non, lo va. Él que no va, lo que va. llaman de Él, todos os sitios. desde esos canutazos, sin preguntas, agrede. É que estamos Bueno, sempre na mesma, Marci. ¿Qué É que nos, o sabes. A ver, queda para cerrar este debate? Claro, es que temos un tema aquí de ámbito nacional que ocurriu aí 2 días, que é a división de Carlos Mazón, que é un tema creo que moi importante, que se falou moitísimo. Quería coñecer a vosa posición, se credes que fai ben o presidente da Generalitat en dimitir. Agora a máis abre un escenario onde hai que buscar un sustituto que ten que apoiar a mesas Cortes valencianas. A ver, Serafín. No, eu vou a ser moi breve, eu creo que se vai con un ano de retraso. Eu creo que, ademais, que a intervención de onte é unha falta de decencia total, humanitaria, cas víctimas. Eu creo que, se a cousa estaba mal para el, eu creo que onte aínda o fixo moito peor, é dicir, culpando a todo o mundo mundial, e a pesar de cometer erros, non? Pero é que culpou absolutamente a todo o mundo, cando hoxe, despois dun ano, todos sabemos a situación que pasou. E sobre todo me parece que foi tamén indecente e inmoral a postura que tuvo en este caso o Partido Popular a nivel estatal. E eu creo que o único perdedor, e o digo así xa para rematar, o único perdedor político, en este caso, independentemente do tema das víctimas, o único perdedor político, Alberto Núñez Feijóo. Orío. Bueno, yo también estoy de acuerdo con que la dimisión de Mazón llega tarde. Si Mazón hubiese sido franco y hubiese manejado la verdad desde el primer momento, pues seguramente eso hubiera producido un escenario político completamente distinto, y lo único que ha hecho ha sido condenarlo. Pero es verdad que no solo él es responsable de la situación que se planteó en Levante después de la crecida de las aguas, del horror y de la tragedia, ¿no? Es verdad que, bueno, pues está por desentrañar todavía qué papel jugó en esa situación terrorífica el Gobierno de la Nación, porque una ministra pues deja de ser ministra y sale silenciosamente y corriendo hacia Europa, y una serie de cosas que desde luego no libran a Carlos Mazón de una situación que le va a perseguir toda su vida. Es decir, Carlos Mazón se acabó, está maldito para el resto de sus vidas, y lo más probable es que se refugie en algún lado para no volver a aparecer nunca más, ni personalmente. Pero es verdad también que hay una serie de comportamientos y de responsabilidades que yo sinceramente creo que no se cumplieron a medias, y que hay una mala gestión generalizada de todas las instituciones que tenían que participar en esa situación y que no fueron diligentes a la hora de encarar una situación que, por otra parte, además, es verdad que nadie, absolutamente nadie, pensaba que fuese a ser tan grave como en un momento dado explosionó y que se convirtió en una de las peores tragedias conocidas en España en los últimos tiempos. Xulio. Bueno, por empezar por aí, da gravedade do asunto, todos sabemos a cronoloxía e sabemos como as autoridades valencianas e o CECOPI sabía perfectamente que o problema era gravísimo e como non se resolveu. Do tema de Mazón, a min o que máis me preocupa, coincido aquí, por suposto, con Serafín, o tema que máis me preocupa é a absoluta irresponsabilidade do xefe da oposición,
que así non chegarán nunca a presidente de goberno, cando onte, por exemplo, poñía como exemplo de responsabilidade a dimisión, entre comillas, do señor Mazón un ano despois de estar insultando gravemente a todas as víctimas, incluso na súa despedida. Incluso na súa despedida fixo un mensaxe absolutamente bochornoso e lamentable. Creo que sobre este tema volver a incidir en algo no que todos sabemos o que pasou e todos sabemos de quen é a responsabilidade e ganas de marear a perdiz. Non hai máis que un responsable, como indica a instrucción que está a levar a xuez, co cal, evidentemente, o que teñamos unha vicepresidenta en Europa, a pesar do Partido Popular, que non quería e por eso montou o numeriño que montou en Europa. Eso estaba previsto dende moito antes de que sucedera o de Valencia. Como non iba a ir de vicepresidenta a Europa unha vicepresidenta que non tivo absolutamente ningunha responsabilidade neste tema? O volver a sacalo e ganas de marear, repito, a perdiz, porque está absolutamente claro quenes son os responsables e espero que o xuicio o deixe absolutamente claro no seu momento, como está deixando a instrucción. Vamos a ver como se resuelve eso. Exacto. Teruca, para poner fin ao debate. Bueno, a ver, a dimisión de Mazón evidentemente é un acto de responsabilidade, tiña que facelo, era o procedente. Outra cousa é si ven con retraso ou ven a tempo. Eu separo un pouco o que é a faceta humana da faceta política. Evidentemente, políticamente, o mellor tiña que facelo antes, pero eu humanamente entendo que un presidente que afronta unha crisis tan importante, a maior crisis que sufre a súa comunidade autónoma, con tal desastre, con víctimas, con desastres materiais, que quera emendalo e que quera porse ao frente desa rehabilitación. Eu o entendo, é humano. El intentouno de alguna maneira, evidentemente, o día do funeral, eu penso que el interiorizou o rechazo da cidadanía valenciana. Entón, puso o cargo a disposición. A min o que me gustaría é que o relevo fose moi rápido. Entendo polas propostas que hai que en Valencia non é preciso ser diputado autonómico para presidir a Generalitat, como aquí en Galicia, que tes que ser membro do Parlamento Galego. Entendo que non é así polas propostas que hai. Eu espero que se faga con axilidade. Eu non sei quenes son os perdedores. Bueno, sí sei quenes son os perdedores. As víctimas e os valencianos, esos son os perdedores. Pero tamén é certo que aquí o único ganador, só hai dous ganadores, a monarquía, que evidentemente tuvo un comportamento compresivo cos cidadáns, empático, e que quedou moi ben valorada por todos os cidadáns, é un partido que, gracias á súa inacción, tamén saiu ganador, que é Vox, e que neste momento ten moito que decir no futuro. Dende logo, claro que é o grave, pero dende logo non va a sacar rendemento desto, nin o goberno central, ni Sánchez, que pasará a historia por aquela frase de si necesitan ayuda que la pidan, todos aqueles que boicotearon o plan hidrográfico, todos aqueles que boicotearon, e aí concretamente esa é a responsabilidade desta ministra, desta ex-ministra da que falamos, da presa de Cheste, porque esta presa, curiosamente, protexía a 16 concellos. Non sei se vos sonan, Paiporta, Catarroja, Cheste, son os concellos donde hai maior número de víctimas. Esa presa hubiera evitado isto. E aí é onde hai que traballar. Temos que deixar, o sea, que me están avisando, estamos fora de tempo, xa falaremos desto noutra ocasión, porque a Comunidade Valenciana vai dar que falar. Vai dar moito que falar en man de vos. Xulio, Serafín, Orío, Teresa, moitísimas grazas aos 4, como sempre, un placer, Moitas gracias a ti. Gracias. A vindeira semana aquí, Boa tarde a todos. máis Vigo Debate, os esperamos, adeus.